A día de hoxe existen os medios e recursos necesarios para levar a cabo a función docente de maneira eficiente. Contamos con dispositivos para os alumnos. Temos garantida a conectividade grazas a servizos como Starlink, que conta con máis de 7.000 satélites na órbita. Dispoñemos de aplicacións educativas como Khan Academy ou Moodle. Contamos con sistemas de inteligencia artificial e de análise de datos que ofrecen feedback en tempo real, que avalían o resultado e que son capaces de adaptar os contidos. E temos unha infinidade de recursos didácticos que traballan todos os contidos necesarios para levar a cabo unha aprendizaxe completa e adaptada. E que a viabilidade é tal que a propia UNESCO, no seu estudo AI and Education Guidance for Policymakers, respalda a viabilidade da IA na educación e que xuíces, equipo contrario, branco en botella. O noso segundo argumento, un argumento pedagóxico. A tecnoloxía pode sustituir ao docente tamén no ámbito pedagóxico, e así o demostra o estudo AI Tutoring Outperform Active Learning, realizado pola Universidade de Harvard no 2024. Este comparou dous métodos de ensinanza. Un, cunha clase de aprendizaxe activa cun profesor, e outro, unha tutoría cunha inteligencia artificial. Os resultados foron contundentes. Dobre aprendizaxe, menor tempo dedicado, maior motivación e resultados máis homoxéneos. A IA mellora os resultados educativos e ofrece unha aprendizaxe máis eficiente, máis accesible e máis adaptada a cada estudante. E que, aínda que o equipo contrario non o quera ver, a día de hoxe, a tecnoloxía pode sustituir o papel docente. Mais claro, auga. E pasamos con o noso terceiro argumento, un argumento social. A tecnoloxía, hoxe en día, abre as portas a novas formas de interacción educativa fora do modelo tradicional. Ferramentas como os foros colaborativos e as redes de aprendizaxe social permiten que os estudantes podan compartir experiencias, resolver dúbidas entre iguais e construir coñecemento de maneira colectiva, sen necesidade da figura do docente de por medio. Un exemplo disto son os MOOCs, cursos online abertos e masivos, que xa contan con máis de 350 millóns de estudantes. A efectividade dos mesmos xa foi avaliada por un estudo de Harvard no 2019. Segundo esta universidade americana, estes permiten unha rica interacción entre estudantes en todo o mundo, e que xuíces, equipo contrario, é máis que evidente que a competencia social da tecnoloxía supla de docente. E para mostra, un botón. Remato agora sí e fago recordando a nosa tese. O que pode ser é, na cal sustentamos os nosos tres sólidos argumentos. Un argumento técnico no que afirmamos que estamos preparados para o cambio, dende o punto de vista técnico. Un argumento pedagóxico no que evidenciamos que a tecnoloxía pode sustituir ao docente tamén no ámbito pedagóxico. Un argumento social no que demostramos que a tecnoloxía pode asumir a competencia social do docente. Parece que non. Moitísimas grazas. Muchas grazas. Turno ahora de exposición inicial para o Colexio Inmaculada. Equipo. Qué gran palabra. ¿Non creen? Tan simple, pero construe tanto. Grazas a ela, fices, chegaredes a unha conclusión tras este debate. Grazas a ela, equipo contrario, poderedes defender a vosa postura. Grazas a ela, eu estou aquí, na semifinal do Parlamento Xove. E todo ese compañerismo, esa amizade, podo vos asegurar que non ansina ningunha pantalla. Moi bons días, excelentísimo xurado, equipo contrario e querido público. O meu nome é Claudia Rovira e xunto cos meus compañeiros Carme, Brandán e Adrián representamos o equipo do Colexio Maristas a Inmaculada de Lugo. Neste debate non só defenderemos, senón que demostraremos que o papel docente non debería ser sustituído pola tecnoloxía. Non entanto, antes de presentar a nosa liña argumental, gustaríanos contextualizala centrándonos no concepto da proposición substituir.
E que, segundo a Real Academia Galega, é facer as veces de. É dicir, que estaríamos a falar de eliminar totalmente o papel docente pola tecnoloxía. Non hai un termo medio, non hai un gris. É branco ou negro. Dito isto, pasaremos a argumentar a nosa postura totalmente en contra coa seguinte tese. A educación non se automatiza. Coa que afirmamos a inexistente presencia da necesidade, da posibilidade e da eficiencia da postura que está a defender o equipo contrario. Agora pasaremos ao noso primer argumento de non necesidade, no que afirmamos que a automatización total da docencia empeora a educación. É que todos sabemos que a tecnoloxía está medrando no ámbito educativo. E non negamos que sexa unha ferramenta positiva na educación. En cambio, defendemos que funciona de forma óptima como axuda e apoia ao profesorado, non sustituindo. E isto podémolo ver claramente no estudo de Hamza Bastani, profesor da Universidade de Pensilvania, titulado A inteligencia artificial xenerativa perxudica a aprendizaxe, realizado en 2024. Neste, simplemente, fan que 3 grupos de alumnos se enfronten a unha serie de matemáticas. O primeiro, cun título de inteligencia artificial. O segundo, co uso da inteligencia artificial controlada polo docente. E o terceiro, solamente con profesor. E saben, os que obteñen os mellores resultados son o tercer e o segundo grupo. Por lo tanto, de verdade seguides pensando que é necesaria esa automatización da docencia? Agora, no noso segundo argumento de non posibilidade, afirmamos que as máquinas calculan, pero non senten. E que seríamos nós, os seres humanos, sen emocións? Que seríamos se non nos alegráramos, choráramos, enfadáramos? A resposta é clara, nada. Por lo tanto, neste debate hai un punto importante a destacar. É que a tecnoloxía non ten emocións nin pode leválas a cabo, tal e como afirma un dos profesores da Universidade Europea, Andy Stallman, no seu libro Human Enough, publicado en 2019. É que a ferramenta que está a defender o equipo contrario non sente, non conecta e non comprende coas nosas propias emocións. Por lo tanto, de verdade queredes que esa sexa a ferramenta que ensina as xeracións futuras? As que serán os médicos que vos curen, os abogados que vos defendan ou os políticos que vos representen? E no noso tercer argumento de non eficiencia, afirmamos que a tecnoloxía empeora a educación se se aplica a mediación docente adecuada. 258 millóns. Segundo o informe de seguimento da educación no mundo 2020 da UNESCO, 258 millóns son a cantidade de nenos e nenas que aínda non teñen acceso á educación. Por lo tanto, como estades pensando en sustituir o papel docente pola tecnoloxía cando aínda hai millóns de nenos que non teñen acceso a unha básica? Agora, permítame recapitular por un momento. Acabamos de presentar unha tese que di a educación non se automatiza, coa que afirmamos a inexistente presencia da necesidade, da posibilidade e da eficiencia da proposta do equipo contrario. Agora, xa remato a miña intervención e só me queda agradecer. Grazas, profe Miguel, por plantar en nos desde primaria o gusto pola oratoria. Moitas grazas. Grazas, Claudia, turno de primeira refutación para os filipenses. Hola a todos, son Jesús, enxeñeiro en telecomunicación. E ando buscando a maneira de avanzar no curso. A verdade é que levo no utilizando libros. En todo caso, moi bo día. O meu nome é Lucas Rodríguez Oti. En este debate voume encargar da primeira refutación a favor para o equipo filipense. Gustaríame comezar falando do exposto polo equipo contrario, que comeza o debate falando de que van a demostrar que a tecnoloxía non debería sustituir o papel docente, pero que, recordo vos, equipo contrario, a pregunta non é se a tecnoloxía debería sustituir o papel docente, senón se pode sustituirlo. E tal e como demostramos nós, na nosa argumentación, está claro que sí que pode. Gustaríame seguir pola vosa tese na que dicides que a educación non se automatiza, pero tal e como demostramos no noso argumento técnico, no noso argumento pedagóxico e no noso argumento social, esta automatización é perfectamente posible.
Gustaríame falar agora do voso primeiro argumento, de non necesidade. No que falades de que automatizar empeora a educación. Que, a verdade, nos pensamos que sae do tema da pregunta, porque aquí non falamos de resultados, senón de posibilidade. Ademais, empregades un estudo no que se demostra que existiu unha clase cun tutor de inteligencia artificial. Ou seja, que anda que os resultados foran malos, esta clase existiu e foi posible. Aínda así, se queren falar de resultados, falemos de resultados. Temos unha evidencia de un estudo realizado pola Universidade de Harvard que nos explica que unha clase cun tutor de inteligencia artificial obtivo resultados o dobre de mellores que unha clase cun tutor humano. Para mostra, máis claro auga. E, ademais, gustaríame dicirvos que unha non necesidade en ningún momento implica unha ausencia de posibilidade. Gustaríame agora falar do voso segundo argumento, o voso argumento de posibilidade. No que dicides que a tecnoloxía non ten emocións e non pode comprendernos. Pero é que, segundo un estudo da Universidade de Harvard, tamén observamos que a clase que tuvo o tutor de inteligencia artificial conseguiu máis motivación, máis compromiso, máis disfrute da clase e despois tiña máis perspectiva de crecemento ao futuro. A estes nenos só lle aportou cousas positivas e saíron da clase sentíndose valorados, sentíndose importantes, xusto o que precisamos dun docente. Sí? E como mellorarían a tecnoloxía a frustración dos estudantes? É que o caso é que a pregunta non nos pregunta por mellorar ou empeorar, pregúntanos por poder, e tal e como nos demostramos, está totalmente capacitada para levar a cabo esta sustitución. Gustaríame agora continuar falando da nosa liña argumental, composta polos nosos 3 sólidos e firmes argumentos. Un argumento técnico, un argumento Duolingo, que, como lles iba dicindo, a empresa nos afirma que de cara a 2024 experimentou un aumento de 10 millóns de estudantes novos na plataforma e o mismo pasou de cara a 2025. Isto, señoras e señores, non é só unha mostra clara de viabilidade técnica a nivel de aplicacións, senón tamén a nivel de conectividade. Agora paso a falar do noso segundo argumento, o argumento pedagóxico. Nel, afirmamos que a tecnoloxía adquire cada vez máis funcións, as cales lle permiten perfectamente suplir aos docentes, e incluso acabar coas fallas que estes teñen. Imos poñer un exemplo. Nunha clase hai moitos alumnos e a un docente humano resultalle imposible atender a todas as súas necesidades. En cambio, o estudo Innovacións na aprendizaxe baseada en IA, realizado por Talenta Learning en 2024, afirma que a inteligencia artificial está totalmente capacitada para atender as necesidades de cada un dos seus estudantes e personalizar a educación para que aprendan do mellor xeito posible. Remato, deixando en evidencia a clara posibilidade de que a tecnoloxía supla ao papel docente. Está complicada a cousa, dame que eu ter que chamar a especialista en inteligencia artificial. Moitísimas gracias. Grazas, Lucas. Primeira refutación para o Colexio Inmaculada. Esta regadeira representa a Belén, a nosa primeira profesora de oratoria en secundaria.
Foi ela a que nos abriu as portas ao mundo do debate e foi ela a que alimentou as nosas gañas de continuar por este camiño. Moi bons días, excelentísimo xurado, compañeiros atintes e querido público. O meu nome é Brandán e hoxe estou aquí para facer a primeira refutación totalmente en contra no meu colexio en Maristas Inmaculada. Antes de facer mención a nosa liña argumental, permítame que recapitule a intervención do equipo rival. En primeiro lugar, eles definiron a palabra poder, que é ter a capacidade de facer algo. Penso que a educación, tratándose que é o que forma a xente humaña, o mellor non sería que teñamos a capacidade de poder, son ter a capacidade de mellorala, para crear mellores personas. Entón, que algo sexa posible que se poda facer non significa que a mellore. Ademais, a vosa tese, o que pode ser é: pensamos que isto é unha falacia, porque está insinuando que o que pode ser é que só existe unha oportunidade, e nós creemos que unha decisión pode ter varias oportunidades ou opcións. A súa pregunta? Falas de que a posibilidade non implica mellora, pero é que non é esa precisamente o obxecto do debate, a posibilidade. Bueno, pero a posibilidade é unha cousa, que si existe a posibilidade, xa se fixeron probas. Pero, como dixo antes, non a mellora. Eu penso que se estamos intentando cambiar a educación, a temos que cambiar para mellor. Para que imos cambiar algo se o cambiamos para peor? Ademais, vos falaches no vosso terceiro argumento dos cursos online masivos, ou os MOOC. Pois isto contrasta directamente, porque con noso terceiro argumento, no que afirmamos que a tecnoloxía empeora a educación se aplica a mediación docente adecuada. Nesta, a parte, falamos casualmente dos cursos MOOC, pero saben que segundo o informe Diserción e permanencia en entornos MOOC feito por Stefan Cácer e Christopher Wood, estes teñen unha tasa de finalización dun 10%. Dito en outras palabras, 9 de cada 10 persoas que empeza un curso MOOC non o remata. A pregunta entón é: están estes cursos sendo rentables ou non chegan a valer a pena? Ademais, como indica Justin Ferryman no seu artigo 5 MOOC Building Platforms, os que si se terminan teñen entre pouco e nulo recoñecemento académico. A súa pregunta? Por moi negativos que sexan estes cursos, pode aportar unha evidencia que diga que non é posible esta sustitución? Pode aportar unha evidencia porque temos, ademais, no noso primeiro argumento, unha evidencia que indica que non é posible porque non é mellor. O sea, é posible sí, pero non mellor. Como di o informe Education at a Glance 2022, no que afirmamos que o gasto que supón a automatización sería mellor gastalo e reutilizalo para as liberdades e dereitos do profesor. Poño como exemplo Finlandia, unha das 10 mellores educacións do mundo segundo os informes PISA 2022. Esta, en vez de automatizar a súa educación, dá ese diñeiro aos seus profesores para que teñan dereitos e liberdades de cátedra, co que consiguen non só fomentar o traballo na educación, senón que tamén que a educación sexa mellor. Por eso están no top 10. O investimento en automatización causaría o abandono dos docentes e, ademais, provocaría que, se nun futuro a tecnoloxía falla, que non o sabemos, pero pode pasar, non habería capacidade de substituíla. Volvendo un pouco ao que nos dixeches, tamén nos dixeches que nos cambian, que o tema do debate é poder, non substituir. Pero poder, se existe a posibilidade, pode existir, pero volvo a que dixi antes, é realmente mellor? Facemos un cambio para mellorar ou facemos un cambio por probar? Porque se sae mal estaríamos desperdizando un momento, porque esa proba custaría un diñeiro que sería mellor invertir en outras cosas, como defendín no meu primeiro argumento. E no noso segundo argumento afirmamos que as máquinas calculan, pero non senten. Hoxe en día existen diversos programas coa capacidade de corrixir exames ou cubrir rúbricas, pero ata que punto son fiables? Pois ben, segundo o artigo de Joe Wilkins, publicado na revista Futurism, Teachers Using AI to Grade Their Students, estes acadan alrededor dun 50% de precisión, en comparativa co 80 ou 90% do ser humano. Preferides refacer a metade do vosso traballo? Permitidme recapitular por un momento. Acabamos de presentar unha tese. A educación non se automatiza. Esta ven respaldada por un argumento de non necesidade, un de non posibilidade e un de non eficiencia, demostrando que a tecnoloxía non pode substituir o papel docente. Unha planta sécase se non ten un rego constante adecuado.
Belén foi esa auga que asegurouse que a nosa paixón po debate non marchite. Moitas grazas. Grazas, Brandán. Turno de segunda refutación para filipenses. Boas a todos e a todas. Eu son Beatriz Sanz, especialista en inteligencia artificial. E chamaronme para rematar este proxecto dun circuito eléctrico. Pero bueno, vexo que xa está bastante avanzado. Bo día, o meu nome é Sofía Rico, son encargada da segunda refutación a favor para o equipo filipense. Gustaríame comenzar recordando a nosa tese. Señoras e señores, o que pode ser é. E agora sí, pasarei a refutar os argumentos do equipo contrario. Comenzando polo seu terceiro argumento, un argumento de non eficiencia. Neste argumento, o equipo contrario alega que a tecnoloxía empeoraría a educación porque crea desigualdade entre os países. Pero imos ver por que non é así por 3 puntos principais. O primeiro, os países en vías de desenvolvemento xa non contan cun acceso igualitario ou de calidade de educación, ou directamente non contan con este acceso. Polo tanto, a tecnoloxía daría a oportunidade de implementar a educación en todos estes países en vías de desenvolvemento, polo que democratizaría o acceso á mesma e todos os estudantes do mundo agora sí terían garantida esta educación. ¿Sí? E os países que, por exemplo, están en guerra ou que son pobres, como poderían acceder a esa tecnoloxía? E agora eu pregunto, e os países que están en guerra ou son pobres agora mesmo teñen educación, aínda que sea por docentes? E probablemente que non a teñan. Polo tanto, o que imos decir é que a tecnoloxía o que vai facer é suplir incluso todas as funcións do docente e, ademais, garantir esta educación. Pero non só dicimos nós. Xa dixo UNICEF no 2021. Encontrou que, efectivamente, millóns de nenos vivían en países non preparados para a educación remota, pero que a tecnoloxía, o que nos di UNICEF, é que pode ser decisiva para reducir estas brechas sociais e asegurar o acceso universal. Ademais, señoras e señores, no mundo no que vivimos hoxe en día, a tecnoloxía é esencial en todas as áreas. Hoxe aquí mesmo estamos usando as pantallas, o contido, os lugares como internet nos que buscamos información para este debate, as evidencias de onde salen esas evidencias. É dicir, polo tanto, o que necesitamos tamén hoxe en día é unha educación que se adapte á actualidade, que prepare aos estudantes para o futuro laboral. E xa que vos preocupan os países en vías de desenvolvemento, que estamos de acordo porque a nós tamén nos preocupan, o que imos facer é garantirlles a eles que non só teñan unha educación de calidade, senón unha educación preparada para o futuro, que é o máis importante. E por último lugar, se preguntan se isto realmente é posible, que por que decimos que a tecnoloxía podería facer isto? Señoras e señores, os docentes son o componente máis caro do gasto en educación. E non o decimos nós, o di a OCDE. Esta estudou os investimentos en educación e viron que os costes do persoal docente representan, atentos, o 77% do gasto educativo. Polo tanto, o persoal é o componente máis costoso do sistema educativo. De verdad creedes que en países pobres poden permitirse unha educación basada en docentes? Se é o componente máis caro da educación? E agora sí, continuarei refutando afirmacións da súa primeira refutación, pero non sen antes responder unha pregunta. Se dis que os países en vías de desenvolvemento non poden permitirse docentes, por que poderían permitirse unha tecnoloxía? Pero que así o explicamos, que a tecnoloxía vai chegar e vai ser digamos, a chave, non? Para chegar a realmente a democratizar a educación. Xa diximos, o afirma a UNICEF, ademais. E agora sí, nos preguntaron na súa primeira refutación que para que imos cambiar a peor, que nos queremos un cambio a peor. Pero que acaso nos contaran todas as evidencias? A tecnoloxía motiva, acompaña, inspira e consigue resultados incluso mellores que os docentes. Xa o presentamos no estudo de Harvard. E que, señoras e señores, non imos cambiar a peor, simplemente imos cambiar a pregunta deste debate. E agora sí, continuarei desenvolvendo a nosa liña argumental. En concreto, o noso terceiro argumento, un argumento social. Somos plenamente conscientes da importancia da interacción social no proceso educativo, pero que, señoras e señores, esta non desaparece coa tecnoloxía, senón que se transforma e expande.
Hoxe, grazas a plataformas digitais, os estudantes teñen acceso a comunidades de aprendizaxe global, nas que o diálogo, o apoio entre iguais e a comunicación e a construcción do coñecemento son constantes. Recordan os cursos MOOC que mencionamos na nosa argumentación? Pois o seu impacto non se queda aí. X, a segunda gran plataforma de cursos online e masivos, creada polo MIT e Harvard, xa conta con máis de 40 millóns de estudantes en todo o mundo. Isto demostra que ata as mellores universidades de todo o mundo xa están apostando por sistemas como o de aprendizaxe horizontal, un modelo educativo onde o coñecemento se comparte entre iguais, onde os estudantes colaboran entre sí e construen eles o coñecemento. Por suposto, eliminando a necesidade dun docente ou dunha xerarquía entre mestre e alumno. Suíces, equipo contrario. A figura do docente xa non é imprescindible para garantir a interacción social, este sentido de comunidade ou de apoio mutuo. E a tecnoloxía, sen eses señores, non separou o alumnado, conectouno. Agora sí, creo que xa teño a clave. Moitísimas grazas. Moitas grazas, Sofía. Segunda refutación para o Colexio Inmaculada. Finalmente chegamos á fase final do Parlamento Sobre, en parte grazas a Sebastián, un grandísimo orador e exalumno do noso colexio que axudounos a mellorar as nosas capacidades para debate, compartindo connosco cada mércoles. Agora sí, moi bons días, excelentísimo xurado, compañeros debatintes e querido público. O meu nome é Adrián Alonso e veño a facer a segunda refutación totalmente en contra sobre a proposta plantexada. Debería a tecnoloxía substituir o papel do docente? E dende o noso equipo afirmamos que non debería substituir o papel do docente, baseándonos na nosa tese. A educación non se automatiza, a cal está reforzada polos nosos tres sólidos argumentos que exponderei mentre refírome á vosa intervención. Para comenzar, vos afirmáchedes de que enfrontáronse dous clases nas cales poñíanse, por un lado, nenos educados mediante tecnoloxía e, por outro lado, nenos que estaban educados mediante educación tradicional. Mentres, dende o noso equipo, afirmamos que se ben puideron ter bons resultados nun corto prazo de tempo, nos pensamos que ao longo prazo non saben educar en emocións, que é precisamente o que está a facer o noso profesorado, educar en emocións, porque non pode educar en emocións, como estabades a decir, porque non é posible que unha tecnoloxía comprenda as nosas emocións, tal e como estamos a decir no noso segundo argumento de non posibilidade, no cal precisamente afirmamos que as máquinas calculan, pero non comprenden. A legislación europea é clara, no regulamento 2024-1689, que o temos aquí, a legislación europea afirma que en sistemas de alto risco a tecnoloxía non pode facer hincapé. Precisamente un sistema de alto risco é a educación. Isto non só é unha garantía ética, senón que tamén é unha garantía legal, porque non podemos esperar que algo que non sente e non comprende poda comprender os nosos valores, as nosas outras propostas ou o noso esforzo que está detrás do que estamos a facer, porque non pode avaliar o que facemos e o noso esforzo. Se continuamos co que estivechedes a exponer, vostedes facían que non podían permitirse a educación a outros países. Antes de desenvolver este argumento, a vosa pregunta. Fai falta unha figura que comprenda cando nos sentimos desmotivados, pero se tal e como afirmamos nós, a tecnoloxía está perfectamente capacitada para motivar aos alumnos, de que sirve este acompañamento, esta comprensión? Está capacitada para motivar aos alumnos, pero, sin embargo, por exemplo, está capacitada para afrontar unha discusión entre alumnos e podela resolver como debe resolverse, porque nunha discusión estamos afirmando unha discusión nunca as dúas partes teñen a razón, e un profesor é capaz de comprender a situación pola que está a pasar cada alumno, porque pode empatizar o punto de vista que ten cada alumno nunha discusión que pode resultar nun traballo en equipo. Vostedes tamén presentaxedes de que a educación non podía permitirse tradicionalmente en países en guerra, o cal contrasta perfectamente con o noso terceiro argumento de non eficiencia. A vosa pregunta?
Falando tamén de comprensión, que opina de todos os comentarios negativos que os docentes lanzan aos seus alumnos, que en caso de empregar tecnoloxía non ocorrerían? Entón, en caso de empregar a tecnoloxía, como asegurades que o orde nas aulas faise correctamente? Como unha tecnoloxía pode, por exemplo, manter correctamente unha clase en orde para que os alumnos non se insulten entre eles? O profesorado está altamente capacitado e con unha boa educación, se a reforzamos e investimos nela, podemos investir en mellor profesorado. Como estaba a expoñer no noso terceiro argumento de non eficiencia, no cal afirmamos que a automatización da docencia está a empeorar os resultados. Porque, tal e como dicíades, os países pobres non poden permitirse a educación tradicional, pero a tecnoloxía é precisamente incluso peor, porque a tecnoloxía ha demostrado reiteradamente que non é totalmente independente, aunque non sexa sendo preciso docente, segue sendo preciso o ser humano, como evidencia North Chicago no seu proxecto, onde ata o 20% do traballo o seguía a facer o ser humano, tendo así que manter por unha banda a tecnoloxía e cun salario digno a ser humano. E, finalmente, no noso primeiro argumento de non necesidade, no cal afirmamos que a automatización total da docencia está a empeorar os resultados. A propia UNESCO xa está traballando na moderación da tecnoloxía no ámbito educativo, porque só pode ser unha ferramenta, un asistente, porque non pode substituir, grazas a eles, precisamente, o profesorado humano. Desenvolvemos habilidades fundamentais para vivir en sociedade, porque nós somos seres sociales por definición, como dixe Aristóteles. Estas habilidades precisamente son a empatía de que falábamos antes, o traballo en equipo que non pode moderar correctamente unha tecnoloxía, como se expliquei, e a toma de decisións. Se me permiten recapitular por un momento, hemos presentado unha tese na cal afirmamos que a educación non pode automatizarse, baseada en 3 sólidos argumentos que evidencian claramente porque non é necesario, non é posible e non é eficiente. E Sebas, só me queda agradecer por ser o abono de noso equipo e permitir que crezamos en motor. Grazas, Adrián. Turno ahora de conclusións para o Colexio Inmaculada. Está convencido de que a tecnoloxía non pode substituir o papel do docente. A continuación, queremos facer un resumo da intervención do equipo contrario. Polo que respecta a vosa tese, que é o que pode ser nós dixemos que isto é unha falacia, xa que estades establecendo que só hai unha posibilidade. O que pode ser pero eso que pode ser non é eficiente, necesario nin posible? No tocante aos ataques, fixéchesnos un ataque no que dicíades que a educación con profesores non pode permitirse en países en guerra. E nos dixemos que da mesma maneira tampouco se pode permitir nin é viable
unha tecnoloxía. E, no tocantes argumentos, no voso terceiro argumento social, presentáchedes unha evidencia dos cursos MOOC, que nos refutamos con o noso primeiro argumento de non necesidade, no cal afirmamos que a automatización total da docencia empeora a educación. Presentando tamén unha evidencia dos cursos MOOC, pero sobre a taxa de abandono, no que 9 de cada 10 estudantes dos cursos MOOC o abandonan. Polo tanto, queda totalmente invalidado. Pola contra, dende o noso equipo defendemos a postura oposta, fundamentada na seguinte tese: a educación non se cun primeiro argumento de non necesidade, no cal afirmamos que a automatización total da docencia empeora a educación. E demostramos a eficiencia e a importancia do profesorado para a aprendizaxe co estudo do Wharton UPenn da Universidade de Pensilvania. E, ademais, da necesidade de mellorar as condicións dos docentes e os beneficios de facelo a través do artigo da OCDE. Un segundo argumento no cal afirmamos que as máquinas calculan, pero non senten. No que demostramos a importancia das decisións humanas na docencia a través do Regulamento da Unión Europea. E un terceiro argumento de non eficiencia no cal afirmamos que a tecnoloxía pode empeorar os resultados se se aplica sen a mediación docente adecuada. Na cal demostramos a ineficiencia da tecnoloxía porque fomenta a desigualdade e require de intervención humana, evidenciando isto co informe de Educación do Mundo e o estudo de North Chicago. Polo tanto, o noso equipo está convencido de que substituir o docente pola tecnoloxía non é necesario, posible nin eficiente. Xa que todos estes profesores ensinaronnos máis con a tecnoloxía, porque a súa comprensión, empatía, non cabe nun ordenador. Pero, sobre todo, ensináronos a ser un equipo. Moitas grazas. Grazas, Carme. Turno de conclusións agora para o Colexio Filipenses. Pois isto parece que está todo ben. Incluso quedou bonito e todo. Bueno, moi bo día, o meu nome é Pablo Alonso. En este debate son encargado de realizar a conclusión a favor para o Colexio Filipense. Comezarei falando do equipo contrario. Canto a pregunta, pode a tecnoloxía sustituir o papel docente? O equipo contrario presentou os seguintes 3 argumentos. Pois comezaron o debate falando sobre o seu primeiro argumento, un argumento de non necesidade. Nel dicían que a automatización total da docencia empeora a propia educación. Argumento que, dende o noso equipo, refutamos dicindo que, dende o noso equipo, non falamos de resultados, falamos de posibilidade. E tal e como demostramos ao longo deste debate, esa posibilidade existe. Porque o que pode ser é. A continuación, o seu segundo argumento, un argumento de non posibilidade. Nel dicían que as máquinas calculan, pero non ensinan sentimentos, non ensinan emocións. Argumento que, dende o noso equipo, refutamos cunha evidencia de Harvard. Esta nos explica que unha clase impartida por un tutor de inteligencia artificial incrementou a motivación e o compromiso no proceso de aprendizaxe. E xa para finalizar, o seu terceiro argumento, un argumento de non eficiencia. Nel explicaban e demostraban que a tecnoloxía empeora a educación se esta se emprega sen o carón do docente. Ademais, mencionaban que o acceso á tecnoloxía sería desigual entre países e entre comunidades. Argumento que, de novo, quedou dende o noso equipo refutado cunha evidencia de UNICEF publicada no 2021. Esta nos explica que a tecnoloxía é esencial para garantir un acceso á educación universal. Ademais, mencionaban na súa tese: a educación non se automatiza. Pola contra, nos deixamos moi claro cos nosos 3 sólidos e firmes argumentos que a tecnoloxía está preparada para sustituir o papel dos docentes. Coa nosa tese, o que pode ser é tese que quedou completamente evidenciada sobre os nosos 3 sólidos e firmes argumentos. Para comezar, o noso primeiro argumento, un argumento técnico. Para evidencialo, acudimos a datos de Starlink, que conta con máis de 7.000 satélites orbitando alrededor da nosa Terra, permitindo unha conexión a Internet e a tecnoloxía universal.
A continuación, o noso segundo argumento, un argumento pedagóxico. Para evidencialo, acudimos a diversos estudos realizados pola Universidade de Harvard e publicados no 2024. Estes nos afirman que a inteligencia artificial dobra a aprendizaxe, aforra tempo e mellora a motivación dos alumnos. Señoras e señores, se queremos unha educación estable, a clave está na tecnoloxía. E xa para finalizar, o noso terceiro argumento, un argumento social. Para evidencialo, acudimos e apoiámonos nun estudo de Harvard que demostrou que os MOOCs permiten unha interacción rica e global entre estudantes. Remato. Ao longo deste debate fomos pouco a pouco construindo este maravilloso circuito eléctrico. Cada evidencia, cada dato e cada argumento foi unha peza clave na súa construcción. O circuito está completo, pero falta aprender. Eureka! A tecnoloxía está completamente capacitada para sustituir o papel docente. Moitísimas grazas. Grazas, Pablo. Grazas aos dous equipos e a todos os componentes. O xurado retirámonos a hora de deliberar.
Bueno, deixamos a xente facer o seu traballo. Bueno, moi bons días, benvidas e benvidos a esta xa semifinal do Parlamento Xove 2025, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. Primeiro de nada, xa vos lo dixen onte, pero tedes que estar tan orgullosos de todo o que levades feito. O sea, foi unha clasificatoria xa durísima, xa cando vos vimos ali no Carballiño en marzo, quedamos abraiados do nivel que había nesta categoría. E, bueno, onte, hoxe, volveuse ver que bacharelato ten moitas dotes de oratoria e que vos sodes grandísimos oradores. Vamos facer o sorteo de posturas e así podedes irvos organizando. Parece vos se me acompaña unha capitana, un capitán de cada equipo? Sí, veña, genial. Polo tanto, o que se decidiu deste sorteo de posturas é que os compañeiros do IES o Carril van defender a postura a favor, mentres que os seus compañeiros do IES Muralla Romana defenderán a postura en contra no dilema que nos encontra hoxe aquí nesta fase, que é se pode a tecnoloxía sustituir o papel docente. Preséntovos as persoas que temos a sorte de estar hoxe aquí con vos, que somos Diego, Clara polo outro lado e a que vos fala Natalia. Pola miña parte, nada máis que engadir. Espero que teñades moita sorte neste encontro e que poidades disfrutar moito do privilexio que é falar nesta sala. Cando queira o equipo a favor, pode comezar. Miren lo que me acabo de encontrar limpiando el trastero de mis abuelos. Dentro tiene un genio y me acaba de decir que me va a conceder los 3 deseos que yo quiera. De momento no sé qué decirle, así que me lo voy a pensar durante mi intervención. Buenos días, mi nombre es Marta Rodríguez Rivas y junto con mi equipo del IES Carril venimos a demostrarles que ante la pregunta planteada ¿puede la tecnología sustituir el papel docente? La única respuesta posible es un claro y rotundo sí. Antes que nada, consideramos imprescindible definirles docente, que según la RAE es aquel que enseña, por lo que consideramos que su función principal es transmitir conocimientos. Desde nuestro equipo venimos a demostrarles que el desarrollo actual de la tecnología educativa y sus resultados hacen más posible que esta tecnología pueda sustituir al papel docente a que no lo haga. Para explicárselo rápidamente, partamos del concepto de verosimilitud. No pedimos certeza absoluta, algo imposible en cualquier predicción social, sino que les demostraremos que los indicios actuales son suficientemente confiables para anticipar esta transición educativa. Por ello, les presentamos nuestra siguiente tesis. Los hechos del hoy nos anticipan el mañana, en la que basamos nuestros 3 sólidos argumentos: argumento de necesidad estructural, argumento de posibilidad funcional y argumento de eficacia. Primer argumento, argumento de necesidad estructural. Jurado, partamos de nuestra tesis. Los hechos del hoy nos anticipan el mañana y lo que el presente ya nos muestra es un sistema educativo colapsado en sus cimientos. La UNESCO, en su informe GEM del 2023, ya nos advierte que se necesitan más de 69 millones de docentes a nivel mundial para cubrir la demanda básica de educación. Y es que esta escasez no es puntual ni coyuntural y está afectando especialmente a los contextos y países más vulnerables. Pero oigan, la crisis no termina aquí, ya que la desmotivación de los docentes o el hecho de que el modelo humano no pueda adaptarse al ritmo individual de cada estudiante son otros de los muchos problemas. Frente a estas fallas, la tecnología no solo aparece como apoyo, sino que también lo hace como solventador funcional. Plataformas de enseñanza digital, algoritmos adaptativos o sistemas de tutoría inteligente son otros de los que están empezando a cubrir estas carencias. Segundo argumento, argumento de posibilidad funcional. Como les dijimos anteriormente, la tarea principal de un docente consiste en transmitir conocimientos y es precisamente su carácter sistémico y predecible lo que hace esta función altamente automatizable. Y es que hoy sistemas digitales de aprendizaje adaptativo reproducen este proceso de forma funcional. Según la institución Brookings, en su informe Millions Learning, la tecnología tiene el potencial de alcanzar rápidamente el acceso a educación de calidad, especialmente en aquellos países con déficit docente. Además, nos afirma que estos sistemas no solo presentan contenidos, sino que identifican errores conceptuales en tiempo real y generan explicaciones alternativas para cada estudiante. Tercer argumento, argumento de eficacia. La enseñanza humana tiene límites naturales. Un docente no puede realizar un seguimiento real, personalizado a cada alumno, ni reajustarse a sus necesidades en tiempo real.
Mientras que la tecnología sí lo puede hacer de manera precisa. Según el estudio Intelligence Unleashed realizado por la Universidad College of London, los sistemas IA educativa analizan continuamente el desempeño de los estudiantes. Además, ofrecen correcciones objetivas libres de sesgos cognitivos o emocionales, lo que ningún docente humano puede realizar de forma constante. Si actualmente la tecnología ya puede desempeñar funciones que el docente no, ¿qué les hace pensar, equipo contrario, que no podrá sustituir su papel? En conclusión, nos basamos en la pura realidad. Es más probable que la tecnología sustituya el papel docente a que no lo haga, porque como les decimos en nuestra tesis, los hechos del hoy nos anticipan el mañana. Y en esta apoyamos nuestros 3 sólidos argumentos. El primero, de necesidad estructural. El segundo, de posibilidad funcional. Y el tercero, de eficacia. Y recuerden, equipo contrario, público, jurado, los hechos del hoy nos anticipan el mañana. De momento, no sé qué pedirle a este genio, aunque creo que lo más probable es que pidamos algo para publicar libros y no tener que escribirlos a mano, ya que así nos ahorraremos mucho tiempo y esfuerzo. Equipo contrario, público, jurado, muchas gracias. Moitas gracias a ti, Marta, por introducir a postura do teu equipo. Cando queira, a postura en contra tamén pode introducir. Isto que escoitamos é de Richard Strauss. Da súa obra, Así falou Zaratustra. Forma parte da banda sonora de 2001, Odisea no espazo, e o que teñen na pantalla constitúe unha das imaxes máis icónicas do clásico filme de culto do director Stanley Kubrick. A estea representa o primeiro primate en entregar unha ferramenta. En palabras do propio filme, o mencer do ser humano. Bo día, xuíces, público asistente e compañeros debatintes. Somos hoyes Muralla Romana de Lugo, Laura, Sara, Pablo e o que lles fala, David Pereira. A cuestión que se nos ocupa é a seguinte: pode a tecnoloxía sustituir o papel docente? Unha pregunta demasiado ambigua para non analizala. O termo tecnoloxía inclúe, obviamente, dende a elemental ferramenta ósea que manexa o primate da fotografía ata os máis avanzados dispositivos electrónicos de hoxe. Papel docente, conxunto de tarefas que realiza o profesorado. En canto a sustituir, debemos entender subrogarse a tecnoloxía nas tarefas do profesorado e, finalmente, temos o verbo poder, que implica ter a capacidade e a posibilidade de facer algo. Aclarar a pregunta é o momento de nos decantar en relación a ela. A nosa postura en contra neste debate consistirá en desenvolver argumentativamente a seguinte tese: a tecnoloxía non é unha alternativa realista ao papel docente. Unha tese que demostraremos cos nosos 3 argumentos: tecnolóxico, pedagóxico e sociolóxico. Comenzo entón polo argumento tecnolóxico. Neste coñecido artigo, os profesores de Oxford, Frey e Osborne calcularon matemáticamente que case a metade dos empregos dos Estados Unidos están en risco de ser sustituídos pola tecnoloxía. Agora ben, tamén din que un dos sectores con menor risco de sufrir esa substitución tecnolóxica é precisamente o da educación. E por qué? Porque, señoras e señores, como nos din, o papel docente non é substituíble. En segundo lugar, permítame presentarlles o noso argumento pedagóxico. A maioría da comunidade científica en materia educativa concorda con que o factor humano é esencial e insustituíble para o éxito en procesos como o ensino ou a aprendizaxe.
Así lo afirman profesores de Princeton e Stanford neste artigo publicado pola Academia Americana de Artes e Ciencias. Falarelles, en último lugar, do noso argumento sociolóxico. Que pensa a sociedade sobre as relacións entre tecnoloxía e educación? A pregunta é fundamental neste debate, xa que ningún goberno tomará unha medida tan transcendente como eliminar o profesorado fora do sistema educativo sen contar cunha opinión pública favorable. Pois ben, a atención a esta enquisa da Fundación Cotet de 2024. A maioría dos españoles opinan que a educación de agora, con cada vez máis tecnoloxías nas aulas, é peor que a de antes, na que case, señoras e señores, non se empregaba esta tecnoloxía. Permítame agora lembrarles a nosa tese. A tecnoloxía non é unha alternativa realista ao papel docente. Unha idea que justificamos cos nosos tres argumentos. Un primeiro tecnolóxico. Non é previsible que a tecnoloxía chegue a ser capaz de sustituir o papel docente. Un segundo pedagóxico. O factor humano é insustituível en procesos educativos. E un último sociolóxico. A opinión pública, a sociedade, non aceptaría unha escola que non estea vigilada por docentes ou profesores. Ben, comecei esta intervención evocando o filme 2001, Odisea no espacio. O momento decisivo desta película transcorre nunha nave espacial, cuxo computador inteligente central decide tomar o control da nave, e para iso non dubida de eliminar físicamente a todos os tripulantes humanos. Porén, ao final, a inteligencia artificial fracasa e o computador é desconectado por un dos astronautas. Cal é a lección? Señoras e señores, o ser humano sempre prevalece sobre a máquina. Moitas gracias. Moitas gracias a ti, David, por presentar tamén a postura do teu equipo. Cando queira o equipo a favor, poden comezar os turnos de refutacións. El genio me ha dado esta cosa rara de aquí que dice que se llama imprenta. La he probado y la verdad es justo como la imaginé. Esto es un gran avance para la humanidad. Muy buenos días a todos. Mi nombre es Marta Barcala y soy la encargada de realizar la primera refutación para el equipo de IESO Carril. Desde nuestro equipo nos posicionamos completamente a favor ante la pregunta planteada. ¿La tecnología puede sustituir al papel docente? Es decir, pensamos que sí, que la tecnología puede sustituir al papel docente. Sin embargo, desde el equipo contrario alegan que no, que la tecnología no puede sustituir a los docentes. Y así nos lo dicen a lo largo de su línea argumental. Empiezan presentando un argumento tecnológico en el que dicen que en la educación en concreto es insustituible, no se puede sustituir por la tecnología. Pero bien, ¿cómo no se va a poder sustituir por la tecnología si cada vez
según la UNESCO, las tecnologías digitales se han convertido en una necesidad social para garantizar la educación como un derecho humano básico. Entonces, ¿cómo no vamos a poder garantizar la educación a todos los estudiantes a los que se encuentran en una situación más desfavorable? Bien, en vuestro segundo argumento, el pedagógico, decís que el factor humano es esencial para el éxito. Pero bien, la Universidad de Harvard nos dice que su curso CS50 usa herramientas de IA para establecer un soporte personalizado. Entonces, así cada alumno tendrá mucha más atención, lo que le llevará a tener un mejor desarrollo. ¿Sí? Las familias galegas están en contra do programa Edisgal. Vale, pero es que en Galicia nos encontramos en una situación que todos podemos acceder a una educación pública con buenas condiciones, pero piensen en países menos desarrollados de lo que son España. Ya nos están diciendo, como dije antes, el Banco Mundial, que las tecnologías son fundamentales para garantizar el derecho a la educación. Bien, por último, en vuestro argumento sociológico decís que la tecnología enseña peor que antes, pero les diré que la tecnología cada vez está más adaptada a las necesidades de las personas, ya que, miren, las tecnologías digitales cada vez se están adaptando más para garantizar necesidades a alumnos con, por ejemplo, necesidades especiales, ¿sí? Pero vostedes teñen algún dato de que esas familias prefiran máquinas en vez de profesores? Nosotros no estamos diciendo que las familias prefieran máquinas en vez de profesores porque es algo que actualmente no se está llevando a cabo, pero sí tenemos un estudio de, como dije antes, el Banco Mundial, que dice que la educación sería mucho más accesible para esos estudiantes que no se encuentran en una situación tan privilegiada como nosotros para que puedan estudiar de una manera correcta. Bien, pasaré ahora a hablarles de nuestro primer argumento, el argumento de necesidad estructural. Y es que, miren, el sistema humano ya es insuficiente y el primer indicio no está en lo que la tecnología promete, sino en lo que el sistema humano ya no puede sostener. Y es que, miren, observemos los datos de la OCDE, que nos informa de que los altos ratios de alumno por docente, en concreto 34 por cada uno de estos, impiden una educación personalizada. Pero oigan, el problema no solo se queda aquí en lo numérico, sino que existen fuertes desigualdades en cuanto a la calidad de los docentes, como nos lo indica el informe McKinsey de 2021, que el 60% de los docentes padecen de estrés laboral. Por lo tanto, hay que dar un cambio en el sistema educativo, y aquí la tecnología no se presenta como un lujo, sino como una necesidad sistémica de sostenibilidad de un sistema educativo que no deja de dar fallas. Bien, en cuanto a nuestro segundo argumento, el de posibilidad funcional, decirles que la función docente consiste en transmitir conocimiento, evaluar comprensión o guiar el proceso individual del estudiante. Y estas tareas son en esencia altamente patrones sistemáticos y como tales altamente codificables. Bien, los avances recientes aceleran aún más esta posibilidad, porque como nos dice el Foro Económico Mundial, el sector de IA aplicada a la educación será uno de los de mayor crecimiento y con mayor potencial para sustituir a los docentes. Entonces, ¿qué les sugiere eso, equipo contrario? Y por último, nuestro tercer argumento, el de eficacia. Como les demostramos ya en nuestra argumentación, la tecnología es capaz de realizar actividades que el ser humano no puede hoy en día. Y es que solo debemos observar a las escuelas públicas de Nueva York que probaron un asistente de enseñanza con inteligencia artificial y respondieron más de 2.000 preguntas de hasta 100 estudiantes en tan solo 2 semanas. Jueces, equipo contrario, coincidirán con nosotros de que eso es una actividad completamente imposible de realizar para cualquier ser humano. Y la ventaja no solo se queda aquí, en la rapidez de su trabajo, sino también en la forma en la que enseña, ya que este asistente no da respuestas directas, sino que ofrece pistas para motivar y mantener el pensamiento activo de los alumnos, superando una vez más así al ineficiente sistema educativo actual. Termino, pero no sin antes recordarles nuestra tesis. Los hechos del hoy nos anticipan al mañana, que sustenta nuestros 3 argumentos: el de necesidad estructural, el de posibilidad funcional y el de eficacia. Ahora sí, llegó mi turno de pedir un deseo. Y en plena revolución industrial le voy a pedir al genio que nos dé una máquina que agilice la producción y el transporte. Muchas gracias. Moitas gracias a ti, Marta, por este primeiro turno de refutación. Cando queira, o equipo en contra tamén pode facer o seu primeiro turno de refutación.
un menor. Arthur Clarke, autor da novela 2001, Odisea no espazo, que inspirou o filme de Kubrick do que falou o meu compañeiro. Nada máis longe as intencións de Clarke que promover a tecnofobia ou opoñerse ao progreso. O que sí quería Clarke era que realizáramos un exercicio crítico, un recoñecemento dos límites da inteligencia artificial. Bon día, son Laura García. En este debate trátase de determinar se a tecnoloxía é unha alternativa realista ao papel docente. Estamos os contrincantes a demostrar esa posibilidade. Por o momento, non o creemos en absoluto. Ben, antes de comenzar, gustaríame remarcar que para nos o papel docente é o encargado de programar o curso, avaliar os estudantes e, sobre todo, apoiarlos neste proceso tan complicado. Dito isto, comenzarei co seu primeiro argumento, no de o de necesidade estructural. No que decides que hai un sistema educativo colapsado e que por eso é necesario instituir. Pero, direi vos eu, o sistema educativo non está colapsado. En concreto é o que menos risco ten de ser sustituído pola inteligencia artificial. Neste artigo dos profesores Freire Osborne mostrase como é un dos que menos risco ten de ser sustituído. Se estes profesores din que este sector non vai ser sustituído polo papel docente, anda que o programa este colapsado, se non ten risco, non substitúes. ¿Sí? ¿Nos puede proporcionar la fecha de ese estudio de Harvard? Lo ano 2022, exactamente. En segundo lugar, o de posibilidade funcional, no que decides que a tecnoloxía proporciona educación de calidade. E nós non estamos en desacordo de que a tecnoloxía proporcione calidade de educación. O que pasa é que, por exemplo, neste estudo publicado na revista Educación e Tecnoloxías da Información, fixéronse un estudo sobre 10 escolas experimentais en China co uso da educación de inteligencia artificial. E sabedes, curiosamente, a que conclusión se chegou? A inteligencia artificial é moi positiva, pero xa máis vai ser suficiente para sustituir o papel docente. Diremos eu, sirve como complemento, nunca como sustitución. Ben, e por último, falades do vos argumento de eficacia, no que decides que a educación humana ten límites. Pero ben, o que tamén ten límites é a implantación da sustitución de inteligencia artificial. Nesta enquisa da Fundación Cotec, preguntouselles a súa opinión á sociedade en xeral, e sabedes cales foron respostas totalmente negativas. A poboación percibe os riscos da innovación tecnolóxica. Un 66% opina que os modelos educativos digitais excluen a parte do alumnado, principalmente porque en algúns hogares non hai suficientes dispositivos electrónicos. Así o cree o gran 80%. Vostedes creen que se a sociedade non está de acordo, vai ser posible implantar e sustituir a todo o programa educativo simplemente por inteligencia artificial sen que ninguén este de acordo? Eu penso que non. Antes de rematar, gustaríame desenvolver un pouco a miña liña argumental. Comezarei con o noso primeiro argumento, o tecnolóxico. Neste mostrarei o relatorio da OCDE sobre traballo e inteligencia artificial. Neste tamén se mostra como a inteligencia artificial, o sea, a educación, é un dos sectores que menos risco ten de ser sustituído. Como podemos ver na pantalla, está no posto 3, comenzando por debaixo. Como podes ver, é un risco moi pequeno que se a sociedade tampouco quere asumir, obviamente non vai a suceder. ¿Sí? ¿Y que sea uno de los menores tiene relación en que no puede ser sustituido o es que todos pueden ser sustituidos pero la educación menos? Hombre, o que se fai é facer un acto de razoamento. Se tú colles o primeiro da lista, que pon aí, por exemplo, construcción, pois eso é o que máis posibilidade ten de ser sustituído. Se colles un dos últimos, é o que no futuro non se crea que se vai sustituir. Non é unha posibilidade, porque ademais desa gráfica de que non ten risco, se a sociedade non está de acordo, tampouco se vai poder facer. Vale, en segundo lugar, o noso argumento pedagóxico. Para demostrarelles o consenso de Beijing convocado pola UNESCO. Este di que a inteligencia artificial, como moi ben vos dixéstedes, serve para empoderar os profesores, pero sempre como complemento. E sabedes quen máis opina que serve como complemento? Os países. Se os países tampouco queren sustituir os docentes, isto non vai pasar. E por último, o noso argumento sociolóxico. Mostraremos os datos da Xunta de Galiza do ano 2025, no que se demostra que do programa Elisgal deronse 23 baixas, fronto só 6 altas. Sabedes o que isto significa? Significa que a sociedade ainda non aceptou a tecnoloxía que hai hoxe en día como para máis poñer a sustituir tamén os profesores. Ben, agora, para rematar, volverei ao autor que comecei, Arthur Clarke. Este formulou 3 leis, as leis de Clarke. A terceira, a máis coñecida, di: calquera tecnoloxía o suficientemente avanzada é indistinguível da maxia. Señoras e señores, vostedes creen que o papel docente vai desaparecer por arte de maxia? Moitas grazas.
Moitas gracias a ti, Laura, por esta primeira refutación. Agora, cando queira o equipo a favor, pode comezar co segundo turno de refutación. A máis, recórdovos que para facer preguntas non só levantar, tedes un botón que debe poñer micrófono e así o encendedes e vos escoitamos en toda a sala, vale? Moitas gracias. Les presento la máquina de vapor. No me den las gracias a mí, no, déselas a la gente. Ahora en mí recae la gran decisión de tomar el último de los deseos. La verdad es que me lo voy a pensar bien, no voy a decir que me da parte. Mejor al final les cuento lo que sé. En todo caso, muy buenos días. Mi nombre es Bes González y tengo el placer de realizar la segunda de las refutaciones a favor para el equipo del IESO Carril. Comenzaré analizando los puntos de choque entre el equipo contrario y el nuestro y les voy a demostrar por qué el debate cae sobre nuestro equipo. Comenzaré diciendo que el equipo contrario nos están diciendo todo el rato de que la tecnología no puede sustituir al docente porque nos lo dicen unos profesores de Harvard o porque lo piensan las familias, pero es que en ningún caso nos están razonando por qué esto es así. Hablando del estudio de Harvard, comenzaré refutando su primer argumento, y es que ellos nos dicen que la tecnología no puede sustituir al papel docente. Nos presentan el famoso estudio de Harvard de Frey y Osborne sobre automatización, y es que cuando escuchaba a David me parecía muy curioso que no dijera la fecha del estudio. ¿Saben ustedes por qué no lo dicen? Señores, porque este estudio es del año 2013, no del año 2022 como decían, y es que ahora mismo, como ya nos lo afirma la institución Brookings y como le decimos en nuestro argumento de posibilidad funcional, la tecnología sí que tiene el potencial de proporcionar educación de calidad a todos los estudiantes. Su pregunta. Teñen en conta que os estudos se revisan cada ano, sobre todo os profesores Frey e Osborne, e cada década revisan os seus estudos para volveros publicar de novo e concretar eses datos. Sí, usted sabe que este estudio, después de revisarlo, se dieron cuenta que habían hecho una lectura totalmente incorrecta y que no hablaron que todos los puestos del trabajo eran totalmente automatizables. Pasaré a hablar ahora de su segundo argumento, el pedagógico, y es que nos dicen que los profesores tienen un mayor éxito escolar. Y es que, señores, aquí no venimos a debatir si va a ser mejor o peor la sustitución tecnológica por la educación. Pero, aún así, en todo caso, teniendo en cuenta esto, su supuesto éxito no es así. Y es que la tecnología, como le decimos en nuestro argumento de eficacia y como nos afirma la Universidad de California, en solo 4 meses y medio, por ejemplo, los estudiantes mejoraron 0,6 puntos en matemáticas, lo que usualmente con métodos tradicionales de profesores que además con un sistema colapsado, como le enseñamos en nuestro argumento de necesidad estructural y como nos dice la UNESCO, con más de 40 alumnos por profesor, obviamente no podían conseguir estos resultados. Su pregunta. Pero entón, tú poderíasme dar un dato entonces que cuantificara o risco que ten de ser sustituído o papel docente? ¿Puede repetir su pregunta? Poderíasme dar un dato que cuantificara o risco de ser sustituído o papel docente, entón? Claro, pero es que nosotros le estamos presentando un razonamiento con una evidencia y un argumento que nos dice por qué puede ser sustituido el papel docente. Ustedes nos dicen, no, el papel docente no puede ser sustituido, ¿por qué? Porque lo dicen los profesores de Harvard, simplemente. Después, en su tercer argumento, el argumento sociológico, nos hablan sobre qué piensa la sociedad. Y, señores, yo aquí veo una simple cosa, falacia ad populum. Y es que a nosotros en ningún caso nos debe de importar qué opine la sociedad ni qué opinen las familias gallegas. Primero, porque como les dijo nuestra compañera Marta, la pregunta no es solo Galicia ni es solo España. Y nosotros, sí, nosotros vivimos en una situación totalmente privilegiada que, por ejemplo, un niño de África o de Kenia no tiene esa posibilidad. Y además nos lo dice la UNESCO que para estos países es mucho más fácil una sustitución tecnológica que poder hacer frente a los 69 millones de docentes que faltan. Porque, señores, allí no es como aquí. Allí la gente no se dedica ni tanto a estudiar la educación y es más difícil que vengan profesores de fuera. Entonces, no es tan fácil para todos como para nosotros. Y además, teniendo en cuenta esto,
Además, hablando de la posibilidad, que nos dicen que no es posible, como lo demostramos en el argumento de posibilidad, sí que es posible. Y además es posible, hablando de personas privilegiadas, para nosotros, que yo creo que ninguno tiene ninguna necesidad educativa especial, pero para estas personas también va a ser mucho más fácil poder educarse. Y es que nos lo dice el Banco Mundial, que existen tecnologías que permiten a estudiantes con discapacidad visual acceder a materiales de estudio en línea, convirtiendo textos escaneados en audio o en braille. Entonces, señores, yo creo que el equipo contrario está adoptando una postura que para ellos sí es muy fácil de defender y para nosotros también, pero es que no todos estamos en la misma situación privilegiada, no. Y por eso, como le decimos en el argumento de necesidad estructural, no pueden basar su postura en que, claro, nosotros en Galicia tenemos acceso a millones de profesores, que aún así la educación no va muy bien, porque ya se lo defendemos en el argumento de necesidad estructural, que faltan más de 69 millones de docentes en el mundo. Pero es que, señores, estos docentes faltan sobre todo en África o en Asia, no en España. Entonces, en conclusión, creo que queda demostrado que los puntos de choque caen a favor de nuestro equipo porque, como les decimos en nuestra tesis, los hechos del hoy nos anticipan al mañana, basados en 3 argumentos de necesidad, de posibilidad y de eficacia. Bueno, después de pensármelo bien, creo que a Argelio le voy a pedir, ahora mismo, como está la situación, algo que mejore la educación. Estoy seguro que va a ser muy útil para ustedes, para nosotros y para las personas de Kenia. Muchas gracias. Moitas gracias, Brais, pola túa intervención. Agora, cando queira a compañeira do equipo en contra, pode proceder. Este ano tocou presentarme a proba de acceso á universidade, a PAU. Sabe, non tive máis remedio que en parte preparada ao mesmo tempo que este debate. E concretamente, esta intervención. Filosofía, un autor que entra nas PAU. Friedrich Nietzsche, autor do libro Así falou Zaratustra. Banda sonora de 2000, Odisea no espazo, filme que nos leitmotiv neste debate, Así falou Zaratustra, de Richard Strauss. A música, lembran a que escoitamos ao principio. Coincidencia? Non. Strauss quixo homenaxear a Nietzsche e Curie, o director do filme, tamén. Podía sorchar a pico do IES Muralla Romana. E quero comenzar sinalando algo que non debemos obviar neste debate. Se podemos predicir que a tecnoloxía pode sustituir o papel docente, debería existir hoxe, nalgún país, algún sistema educativo no que isto fose unha realidade. E xa non digo totalmente, mas polo menos nun 50 ou mesmo nun 30%. A pregunta é, existe hoxe algún país onde o 30% dos seus docentes fosen eliminados e sustituídos por máquinas? E non nos valen uns poucos exemplos que podemos contar cos dedos dunha man? Señoras e señores, evidentemente, non. A súa pregunta? Me parece curioso que hable sobre la PAU. ¿No cree que una tecnología corregiría más objetivamente estos exámenes, como le dice la institución Brookings, y aún más conociendo la noticia que salió de que los profesores, a partir de las 2 horas corrigiendo, empiezan a bajar las notas? Non, claro que non, porque o que caracteriza precisamente o papel docente é a súa empatía e a súa subjetividade a hora de corregir un exame o que permite ao profesor ser máis correcto ou non é a súa calidade como ser humano, e con iso refírome a súa propia empatía. A objetividade queda moi longe do papel docente. En primeiro lugar, gostaría de comezar falando do usuario. Fala do xenio dunha lámpara. Gostaría a min pedirle un deseo, pero que non é só o meu desexo, tamén é o das familias españolas, porque, señores e señores, se tan interesados están na sociedade, entón, póñanse nunha postura democrática e saiban que a sociedade sí ten un papel importante a hora de tomar decisións en canto sustituir ou non o papel docente. E saben, segundo esta enquisa da Fundación Cotec, sobre todo, que me gustaría aclarar que pro innovación sobre a preparación social e a innovación educativa tecnolóxica digital do ano 2024, permítame ler textualmente, a población, non obstante, tamén percibe os riscos da innovación tecnolóxica e un 66% opina que os modelos educativos digitais excluen a parte do alumnado. Entón, se falamos de ética e de sociedade, teñen en conta isto. A súa pregunta?
Entonces, ustedes, defendiendo su postura de los profesores y de la subjetividad, ¿no creen que están apostando por un modelo totalmente injusto, ya que unas personas estarían más favorecidas por cómo le caen a un profesor? En cambio, la máquina, como les demostramos, no haría eso. No, é que claro que non estamos a apostar por unha educación injusta, que estamos a apostar por unha educación correcta e que teña en conta os valores do ser humano, valores que unha máquina non ten en conta, porque non ten empatía, nin moito menos ten cariño e afecto hacia o alumno, que é algo que precisamente é imprescindible. Falarei da unha tese. Os centros de hoxe anticipanos o mañán. Pero diremos eu, claramente, sábenos a dar a razón, porque efectivamente hoxe sabemos que a tecnoloxía, a inteligencia artificial non vai sustituir o papel docente, porque xa dicía que é algo impredecible. E de feito, non só o din freos, porque, por certo, si revisaron o seu traballo, están totalmente de acordo cos datos xa recollidos no ano 2013, sí. Tamén o di a Fundación OCDE neste relatorio sobre a automatización do emprego do ano 2022. Se observan esta gráfica, verán que o risco que ten a educación de ser sustituída polo papel docente é mínimo. Observen esta lista. Saben onde se atopa o papel docente no terceiro pola cola. Non podemos predicir que a tecnoloxía poida sustituir o papel docente. É algo totalmente incerto. Ademais, gustaría recalcar algo que falaron anteriormente e que conecta cunha pregunta que se fixo, non? Para de que a tecnoloxía permite paliar os equilibrios. Como van a permitir a tecnoloxía paliar os equilibrios se hoxe en día está a crear discriminación, exclusión e grandes fendas sociais? Presento aquí este artigo da Academia Americana de Artes e Ciencias. E leo textualmente: a educación online xera grandes fendas sociais entre os estudantes, maiores esta educación tradicional. Sigamos a un grave problema de falta de interacción persoal entre alumnos, entre tamén alumnos e docentes. Volvendo como remate da miña intervención, o así falou Zaratustra de Nietzsche, un dos seus temas principales é o superhome. Kubrick interpreta esta idea sinalando que cada vez que o ser humano incrementa o seu poder cunha nova ferramenta, non se somete a ela, senón que sabe superarse e adquirir novos medios aínda máis eficaces. Saben, do mesmo xeito pasará coa inteligencia artificial. Será un medio, unha ferramenta, pero que superaremos e controlaremos camiño de novos desafíos. Gracias. Moitas gracias a ti, Sara, por este segundo turno de refutacións. Como sabedes, agora é o momento no que se invirten os turnos e, polo tanto, comeza a conclusión en contra, cando queiran. Chegamos ao final deste debate, amigas e amigos. Un debate, na miña opinión, fructífero, onde ambas as posturas presentamos argumentos para responder a pregunta: pode a tecnoloxía sustituir ao papel docente? Bo día. O meu nome é Pablo Dorado Loreiro, son encargado de pechar este debate coas conclusións de Luis Moralla Romano do grupo. 2001 pois xa nos pasa. O fin do que vamos facendo referencia durante todas as nossas intervencións. Ten un final enigmático de suscitar reflexión e pensamento. O mesmo pasa con este debate. Por iso permítanme que non sexa especialmente exhaustivo, porque creo preferir ser máis selectivo e sintético, de maneira que pueda determinar aqueles elementos dialécticos que pueden decidir este tema. En primeiro lugar, gustaría referirme a esa idea na que se basou a línea mental dos nosos condenados. Foi a idea da necesidade estructural que obliga ao cambio dos docentes por as máquinas. Pero de que necesidade estamos falando? Porque recuperaré o que dixo a miña compañera Laura, porque é certo que, segundo Freire, 47% dos empregos en Estados Unidos están en risco de desaparecer a causa da sustitución pola inteligencia artificial e as tecnoloxías, pero que estes tamén advirten que a educación é un dos eidos con menos risco de sustitución e de automatización. Por lo tanto, esa línea argumental de nos gobernantes quedou evidentemente contraria.
pero que ademais non só nos presentamos superiores aos contrincantes nesa idea que centralizou o debate en todo momento, sino que tamén o fixamos a través das nosas preguntas. E que dentro do outro equipo nos preguntaba, nos dicía, a tecnoloxía proporciona unha educación de calidade falando dunha maior adaptación do alumnado. Pero recordades que preguntamos sobre a explicación que lle den a oposición das familias no programa editorial e nos responderon que Galicia, a terra que máis nos compete, non era un caso que pudiese traerse ao debate, que ademais, cando lles preguntamos se tienen algún dato objetivo de que as familias preferían as máquinas do profesorado, non foron capaces de dar. Ademais, acusaron-nos dunha falacia ad populum, unha acusación gravísima que non se acabou de ver justificada, porque, segundo que presentamos evidencias como Freire Osborne, o burlatorio da OCDE, para poder demostrar a incapacidade desta cuestión, tamén presentamos outras evidencias, como, por exemplo, a enquisa da Fundación Potec, que lle explicou a oposición desas familias cara a esta sustitución dos docentes, ou mesmo o exemplo de Bisgal, cando 23 familias, 23 institutos, se posicionaron en contra do programa Bisgal e se deron de baixa durante este curso de xente. Por lo tanto, abordando a posibilidade que non existe neste debate. En fin, señores, permítame finalizar esta conclusión volvendo á referencia ao final do filme 2001 Odisea no espazo. E que ten tantos enigmas e metáforas que o esforzo interpretativo se fai impresionante. A interpretación máis común é que se trata de unha alusión poética á futura evolución humana cara a novos niveis de conciencia e conocimiento. Niveis que, obviamente, son inalcanzables para as máquinas. Moitísimas grazas. Moitas gracias a ti, Pablo, por pechar a postura do que defendeu o teu equipo. Cando queira o equipo a favor tamén pode pechar a súa postura. El mago me ha dado algo llamado tecnología. Dice que con ella la educación será más personalizada, más objetiva y más igualitaria. Muy buenos días, mi nombre es Paulo Cés López y estoy aquí para finalizar este debate haciendo la conclusión de la postura a favor. En primer lugar, me gustaría agradecer al jurado, a la organización, al público y, por supuesto, al equipo contrincante. Comenzaré hablando de estos últimos, que ante la pregunta ¿puede la tecnología sustituir el papel docente?, aportaron los siguientes argumentos. Un primero tecnológico, en el que decían que el sector de la educación es de los pocos que no puede ser sustituidos por la tecnología. Nosotros lo desmontamos diciendo que cada vez la tecnología tiene el potencial para sustituir el papel docente según un informe de la institución Brookings. En su segundo argumento, el pedagógico, defendían que el humano es insustituible en el aprendizaje. Nosotros pudimos explicar que la tecnología mejora las capacidades de los alumnos según la Universidad de California. Su tercer argumento, el sociológico, decían que la educación con la tecnología es peor, pero nosotros lo desmontamos diciendo que con la tecnología garantizamos la educación de muchos más jóvenes según un informe de la UNESCO. Por el contrario, nosotros dejamos bien claro con nuestra tesis, los antecedentes de hoy nos anticipan el mañana, que la tecnología puede sustituir al papel docente. Para sustentar esta tesis nos apoyamos en nuestros tres argumentos, uno de necesidad estructural, uno de posibilidad funcional y otro de eficacia. Con nuestro primer argumento, el de necesidad estructural, defendemos que el modelo actual tiene graves fallas, desde la escasez de docentes, según un informe de la UNESCO, la desmotivación de los docentes y los límites inherentes al modelo humano. Con nuestro segundo argumento, el de posibilidad funcional, dejamos claro que la tecnología tiene la capacidad para realizar la función de un docente, que es enseñar. Argumento que quedó respaldado por un informe de la institución Brookings, en el que se destacan las herramientas tecnológicas educativas. Por último, con nuestro argumento de eficiencia, evidenciamos que la tecnología no solo enseña, lo haría de forma más rápida, más personalizada y con una precisión que ningún docente puede mantener de forma constante. Argumento que fue evidenciado por un estudio de la Universidad College of London. Termino. A lo largo de este debate le hemos pedido al mago que nos conceda 3 deseos que arreglaran necesidades en distintas épocas de la historia. Al llegar a la actualidad y viendo la necesidad estructural de un cambio en el modelo educativo, le pedí que pusiera solución a esto. Sin dudarlo, me dio la tecnología y me dijo que tenía la capacidad para sustituir al papel docente. Yo al principio dudé en creerlo, pero
Viendo lo que había ocurrido en el pasado, junto que la tecnología ya puede hacer cosas que el docente no, pienso que es más probable que la tecnología puede sustituir al papel docente que a que no. Porque ya lo dice nuestra tesis, los antecedentes del hoy nos anticipan al mañana. Esta tesis sustentamos nuestros 3 argumentos. Un argumento de necesidad estructural, un argumento de posibilidad funcional y un tercer argumento de eficiencia. Muchísimas gracias. Moitísimas gracias a ti, Paulo, por esta última intervención. Noraboa aos dous equipos. Gracias, sempre é un placer vervos. Gracias por poñernos lo difícil na nosa tarefa de xulgar. Moita sorte.